Ola, na clase de hoxe seguimos cos animais invertebrados. Tócalle aos vermes. Imos aló. Artrópodos, moluscos, vermes, medusas, anémonas e corais, equinodermos e poríferos son todos animais invertebrados. E na clase de hoxe imos falar dos vermes, sobre todo das súas características comúns. Os vermes son tamén un grupo moi amplo dentro dos invertebrados. Olla aquí un verme. Imos agora coas súas características comúns. Primeira, teñen un corpo brando e alongado. Segunda, posúen unha pel moi húmida. Terceira, as súas patas non son articuladas. Cuarta, viven na terra ou na auga, pero sempre deben ter ambientes húmidos para sobrevivir. Quinta, algúns vermes son parasitos e poden causar enfermidades incluso moi graves. Parasitos, que son? Os parasitos son uns seres vivos que toman como casa outro ser vivo do que se nutren. Este ser vivo é o hóspede. As tenias son parasitos de corpo aplanado e alongado, dividido en segmentos que poden acadar varios metros. Viven no intestino dalgúns mamíferos e poden provocarlles serias enfermidades. O gavilán é un verme mariño que se usa como cebo para a captura doutros peixes. Nas prazas de abastos pode acadar o prezo de 50 euros o quilogramo. Ata aquí a clase de hoxe, na que tratamos dos tipos de invertebrados do grupo dos vermes. E agora, tócache. Investiga. As miñocas son vermes terrestres que se usan para facer humus a partir de residuos orgánicos. Mais que é o humus?
pois o humus é un fertilizante natural para a terra de gran calidade que favorece de maneira sostible o crecemento de todo tipo de plantas, xa sexan ornamentais ou para o cultivo. Genial! Máis contidos e fichas interactivas e imprimibles en profiaracelis.com. Graciñas!